Obrigada, presidente. Saudamos a ratificación do Convenio de Istambul, mais, señora comisaria, achamos que a Unión Europea debe pasar das palabras ás ações. As mulleres querémonos vivas, queremos vivir unha vida sin violencia. Por iso, agardamos, sin máis demora, unha directiva europea para reforzar a loita e o combate contra a violencia machista. Pedimos aos Estados membros que avalíen en profundidade a aplicación das leis para ver que é aquilo que non funciona. Parécenos imprescindíbel que todo o persoal que ten que implementar a lexislación contra a violencia de xénero teña formación de xénero. É a única forma de que o machismo non se cole tamén na implementación das leis. Queremos que se garanta que casos como os de Juana Rivas non sucedan nunca máis e que ningunha muller teña que enfrontarse ao cárcere por non querer entregar os seus fillos, as súas fillas, aos pais maltratadores. Obrigada.